Bueno, bos días. Empezamos, rematado o Consello da Xunta, como sempre, paso a darlle conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, a proposta do Consello de Educación, dentro da intención da Xunta de Galicia de seguir consolidando a nosa comunidade como un referente no I+D+I, dentro tamén da consideración de que a ciencia sigue sendo algo fundamental para que unha sociedade mellore e progrese moito máis nestes tempos, e coa intención tamén non só de xerar talento en Galicia, sino de reter o que temos aquí e tamén de atraer o talento que está traballando agora mesmo noutros territorios. Pois, en base a todo iso, aprobamos, trouxémolo aquí a un Consello da Xunta de Galicia, foi explicado, ao Plan Galego de Investigación e Innovación, que presentámoslo a semana pasada, 2025-2027, con 1.310 millóns de euros. Xa o ano pasado, recordo que fóramos a comunidade autónoma na que máis aumentara o investimento en I+D+I. Pois ben, dentro deste Plan Galego de Innovación, en Horizonte 25-27, unha das patas fundamentais é a que ten que ver coa transferencia do coñecemento. De pouco serviría facer investigación se despois non ten tamén unha traslación en melloras para a cidadanía, en dinamización da economía, en todo o que supón aproveitar ese potencial. E, por lo tanto, nesa liña, o que fixemos hoxe foi, dentro do Plan Galego de Innovación, empezar a aprobar xa convocatorias desloses deses 1.310 millóns de euros. Hoxe aprobamos destinar 52 millóns de euros a un paquete de axudas que buscan, o que acabo de dicir, impulsar a colaboración público-privada e promover que os resultados do I+D galego cheguen á sociedade galega. Son 52 millóns de euros dentro do paquete que aprobamos hoxe para a transferencia de coñecemento do I+D+I e hoxe xa concretamente, porque irá vendo convocatorias dentro dese paquete, xa facemos a primeira convocatoria dentro dese paquete de 52 millóns de euros que aprobamos. É unha convocatoria de 4 millóns de euros que consisten en achegas para apoiar a creación de spin-off e a comercialización de tecnoloxía xerada en Galicia. O obxectivo é seleccionar entre 8 e 10 proxectos para comenzar a executalos a inicios de 2026, como moi tarde, ao longo deste ano, iránse convocando, facendo as restantes convocatorias ata agotar eses 52 millóns de euros para fomentar a colaboración público-privada en I+D. Xa digo, hoxe aprobamos estes 4 millóns de euros, quedan ata 52,48 millóns, e as convocatorias que iremos facendo serán para promover a colaboración entre empresas e centros de coñecemento, crear unidades mixtas de investigación, participar en proxectos de investigación internacionais ou fortalecer os centros tecnolóxicos da comunidade e o seu coñecemento polas empresas que poidan aproveitar as actividades que alá se fan. Pero empezamos xa coas convocatorias do Plan Galego de I+D. Cambio de consellería, a proposta da Consellería de Cultura, hoxe acordamos destinar 166.000 euros a seguir apoiando o labor de máis de 150 creadores a través de dar axudas para que poidan facer residencias artísticas no Gallás, na Cidade da Cultura. Consiste en apoio económico, espazo, recursos técnicos para que poidan estes artistas desenvolver os seus proxectos e van dirixidas a un amplio abano, profesionais da danza, artes escénicas, música, literatura ou que traballen no patrimonio cultural. Non é a primeira vez que convocamos estas axudas, dende que se convocan. Nos últimos 4 anos se apoiaron 85 proxectos e participaron 270 artistas, a maioría de Galicia, pero tamén do resto de España e de outros países. Cambio de asunto, a proposta da Axencia Galega de Turismo, hoxe acordamos destinar 2,3 millóns de euros a seguir apoiando as actividades do clúster empresarial de turismo de Galicia para que poidan seguir promocionando a marca Galicia como destino turístico e tamén poidan seguir promocionando a realización de melloras nos establecementos turísticos galegos para que poidan obter algún tipo de certificado de calidade. Para que os estabelecementos hosteleiros poidan realizar melloras
a través das axudas que distribuye o clúster, dentro deste acordo que acabamos de tomar, se destinarían 832.000 euros e o 1,5 millóns de euros restantes será para que o clúster de turismo de Galicia, que agrupa a maioría das empresas turísticas de Galicia, como saben, poida desenvolver accións en mercados que sexan obxectivo de estrategia turística que acabamos de apoiar, campañas o marketing ou elaboración de material para promover Galicia. Todo ello dentro da estrategia de Turismo Galicia 2030 que acabamos de aprobar e presentar. A proposta do Consello do Mar, cambio de acordo, hoxe acordamos destinar 450.000 euros para mellorar os accesos do porto de Ribadeo, en Lugo. Pois para que? Pois para renovar todo o pavimento, renovar a rede de saneamento e humanizar a contorna do auditorio municipal que está nas inmediacións do porto. Todo isto é dentro do plan de mellora das infraestructuras portuarias de titularidade autonómica que pusemos en marcha hai poucas semanas. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Medio Ambiente é dentro dos 144 millóns de euros que a Xunta de Galicia vai destinar a melloras nas redes de saneamento e abastecemento municipais, competencia municipal. Hai que recordarlo, a Xunta de Galicia colabora para obras de grande envergadura con 144 millóns. Pois, dentro desta cantidade, hoxe acordamos destinar 1,5 millóns de euros para elevar un 15% o que xa estábamos destinando ás obras de ampliación da depuradora de augas residuais no Concello coruñés de Sada. En total van ser 11,4 millóns de euros, serían, sino, 9,9, e a razón de engadir este 1,5 millóns de euros é introducir as melloras que son necesarias para adaptar o funcionamento desta depuradora ás novas exigencias legais que exixen que estas depuradoras poidan facer tratamento de residuos procedentes das fosas sépticas e, polo tanto, aumentamos esta cantidade para que isto sexa posible. A previsión é que as obras comecen xa o vindeiro mes, con este aumento que acabamos de facer, e teñen un prazo de execución de 30 meses. E unha vez que estén rematadas, suporá unha mellora importante na depuradora de Sada, ten máis de 20 anos, e, sobre todo, vai poder facer fronte ao aumento de poboación que o Concello de Sada experimenta en determinadas épocas do ano e que supoñen unha cantidade moi importante respecto a que ten normalmente e, polo tanto, tamén é necesario adaptar as necesidades de depuración a esta circunstancia. Cambio de Consellería, Consellería de Política Social. Recordarán que a semana pasada renovamos convenios con varias entidades que atenden a discapacidade, pois seguimos con estes acordos e hoxe acordamos destinar 2,1 millóns de euros a colaborar con 4 entidades, que son a Asociación Galega de Atención Temperá, Aspace Galicia, COGAMI e a Federación Galega de Dano Cerebral. En total, destinamos na colaboración coas 4 2,1 millóns de euros e van a atender con estes cartos a máis de 31.000 persoas. Outro acordo de política social, hoxe autorizamos licitar as obras de remodelación da residencia de maiores Torrente Ballester na Coruña, por un importe de 5,5 millóns de euros. Pois para que? Pois para adaptar esta residencia, unha das grandes que ten a Xunta de Galicia, o novo modelo de cuidados residenciais que estamos implantando en todas as residencias. 5,5 millóns de euros. Unha vez que este adxudicado, as obras empezarán inmediatamente e a previsión é que estén rematadas en 18 meses. Cambio de acordo de Consellería, Consellería de Sanidade. Hoxe demoslle o visto e prace a destinar casi 400.000 euros, 390.000, para actualizar e mellorar a plataforma que centraliza todas as comunicacións que se realizan no Serga, entre os propios profesionais do Serga ou entre os profesionais, os sanitarios e os pacientes. Esta plataforma, por exemplo, é a que regula os avisos os SMS que se envían para unha cita médica, a que se encarga de todas de manter a todas as videoconferencias que se realizan nos Sergas e agora queremos incorporar novos servicios, de aí este acordo de casi 400.000 euros, pois, por exemplo, que sexa posible identificar aos pacientes que utilicen a app Sergas Móvil pola súa voz, sin que non haxa necesidade de que faciliten nin o seu número de teléfono ni nada, simplemente pola voz están identificados e a partir de aí empezan os procesos, ou ampliar o número de servicios nos que é posible ser atendido por videoconferencia. A telemedicina,
cada vez con máis amplio campo de aplicación. O que pretendemos é que servicios que ata agora non é posible, por razóns técnicas, poidan ser prestados a través de sistemas de videoconferencia. Outro acordo de sanidade dentro da tendencia á utilización máxima das novas tecnoloxías que leva moito tempo implementando o Serga. Fomos pioneiros, por exemplo, na compra pública innovadora no eido da saúde. Hai programas específicos en implementación de novas tecnoloxías nos Sergas dos que surdiron medidas a día de hoxe tan consolidadas como o historial clínico electrónico, o IANUS, único en España na súa amplitude e no seu funcionamento, ou a plataforma Telea para seguir pacientes crónicos dende a casa. Estos avances tradicionais en implementación de novas tecnoloxías que ten o Sergas, unido aos 3 institutos de investigación sanitaria de excelencia que existen en Galicia, o INIVIC na Coruña, o IDIS en Santiago e a Fundación Biomédica Galicia Sur, pois, xuntando todo isto, todo este acordo, o que fixemos hoxe foi aprobar un decreto que formaliza, xa dalle unha estabilidade ao seu funcionamento, os chamados nodos de innovación sanitaria en Galicia, que a partir de agora van funcionar en rede. Estes nodos, un por cada área sanitaria de Galicia, van contar cun equipo multidisciplinar composto por sanitarios, lóxicamente, profesionais no eido das tecnoloxías e tamén personal administrativo, e o que van facer é colaborar con estes 3 institutos de investigación, tamén cos profesionais sanitarios que existen en Galicia e coas asociacións de pacientes. Para que? Para canalizar, acompañar, facer posibles todas as ideas, as iniciativas que surden no ámbito sanitario, nos pacientes ou nos institutos de investigación para impulsar melloras no sistema sanitario público de Galicia. De aí naceron os 2 exemplos que lles daba antes. Por lo tanto, trátase de facer de xeito piloto, facer probas piloto para ir implementando cambios nos procesos sanitarios, para darlle impulso e que sexan unha realidade de solucións innovadoras que impliquen o desenvolvemento de tecnoloxías complexas, a disposición de equipamento complexo. Por lo tanto, estes nodos, que xa digo, funcionarán en rede, o que fan é avaliar a viabilidade ou necesidade de cada proxecto presentado para ver se vale a pena realmente darlle para adiante, vai ser viable e realizable e sustentable. Tamén orientar e asesorar os promotores sobre os trámites, as liñas de financiación que poidan ter, os prazos, a burocracia que sexa necesario ter en conta e, en definitiva, facilitar e axilizar que proxectos transformadores no eido sanitario poidan ver a luz e non se queden solo en ideas ou en propostas. Cambio de consellería, proposta da Consellería de Vivenda. Seguimos, como prácticamente todos os consellos, tomando acordos para cumplir ese obxectivo de dobrar o parque público de vivenda nesta legislatura. Volvemos a actuar na zona de Galicia onde máis está investindo a Xunta de Galicia en materia de vivenda pública, que é en Vigo, no polígono de San Paio de Navia, onde están previstos 1.600 inmobles públicos. E hoxe o que fixemos foi aprobar a licitación do proxecto de construción de 75 novas vivendas en San Paio de Navia. Licitamos o proxecto, 680.000 euros. En canto este realizado o proxecto, licitaremos estas vivendas. Cambio de consellería. A Consellería de Emprego presentou un informe ao Consello da Xunta de Galicia, un informe de balanzo do resultado das feiras de emprego que celebramos recentemente. Eu, como saben, asistín ás dúas en Argentina e no Uruguai dentro da estrategia Retorna. O obxectivo era poñer en contacto a empresas interesadas en captar xente para que veñan a Galicia a vivir a traballar e as persoas que están ali ahora mesmo e que estén interesados en vir aquí a Galicia. Por tanto, cubrir vacantes laborais, algunhas de difícil cobertura a día de hoxe, e darlle unha oportunidade a todas as persoas de origen galega que poidan empezar aquí unha nova vida. Asistiron máis de 3.500, 3.600 persoas ali en directo, presencialmente, as dúas primeiras feiras, e o balanzo, a día de hoxe, iremos dando cifras. É certo que pasou só un mes e que agora mesmo están en marcha ao redor de 260, 270 procesos selectivos que afectan a outras tantas persoas e xa están formalizados casi 40 contratos. Eses contratos están asinados, pero están en procesos selectivos, a primeira oleada de procesos selectivos
máis de 250, 260, bueno, máis ou menos esa cifra, moitos deles probablemente acaben en contratos e en persoas que se desplacen a traballar a Galicia. Participaron 5 clústeres e unha vintena de empresas galegas de sectores variados. Pois, por exemplo, é clave, ademais, na economía galega, o sector das TIC, o sector da logística, o agroalimentario ou o sector do transporte, que trasladaron as súas ofertas, viron aquelas persoas in situ e puderon facer xa entrevistas ali mesmo, de aí salen estes contratos que se están en vigor e, sobre todo, empezar a iniciar os procesos selectivos que agora se están verificando, ademais de dar oportunidade á Xunta de Galicia a informar directamente a casi 4.000 persoas das políticas dentro da estrategia Retorna que temos en marcha. Cambio de consellería, a proposta da Consellería de Facenda, hoxe autorizamos a contratación dun servizo para identificar aqueles aspectos onde o Big Data ou inteligencia artificial podan axudar a optimizar a xestión dos datos da Administración. A día de hoxe hai unha cantidade moi grande de datos que manexa a Administración da Xunta de Galicia. Estes datos, ademais, todas as posibilidades que dá a inteligencia artificial, pois hai que intentar aproveitalos, poñelo neste marco. Fomos a primeira rexión en Europa que aprobou o uso da inteligencia artificial, a regulou mediante unha lei recentemente aprobada. Galicia é a sede da Axencia Española de Supervisión de Inteligencia Artificial e xa digo que estamos manexando ahora mesmo, combinando inteligencia artificial con toda a estrategia Big Data, importantes proxectos, por exemplo, en emprego, un programa para mellorar o perfilado dos solicitantes de traballo, en sanidade, pois todos os procesos de mellora do diagnóstico dos cancros, ou no rural, a futura plataforma agroforestal para mellorar a xestión das explotacións que ahora mesmo está en elaboración. Por lo tanto, hoxe autorizamos a contratación deste servicio por un orzamento, dependendo das necesidades, de ata 5 millóns de euros para ver cales son as necesidades que hai na xestión de estes datos e como podería seguir integrándose a utilización de inteligencia artificial na súa xestión. Con isto que buscamos? Pois tamén simplificar procesos, aforrar tempo, mellorar os servizos ofrecidos á cidadanía e superar as dificultades que poida supoñer ter datos aínda fragmentados ou almacenados en sistemas illados ou que non sexan compatibles entre sí por non ter un formato homoxéneo. Cambiando de consellería, Consellería de Medio Rural, os viños galegos, neste momento ameazados como outros produtos pola imposición de aranceles en Estados Unidos, teñen a día de hoxe un balanzo exportador certamente notable. Son os dos mellores embaixadores da marca Galicia Calidade e o que queremos facer é seguir impulsando desde aquí que eso sexa posible incrementalo. E, polo tanto, seremos o viste prace a unha nova convocatoria de axudas para seguir reestructurando e reconvertindo os viñedos. 4 millóns de euros e o objetivo é que os titulares de parcelas con viñas antiguas as poidan ir sustituindo por variedades autóctonas máis resistentes. Outro acordo en materia de medio rural ten que ver coas actuacións a día de hoxe preventivas, porque non, afortunadamente, a afectación da praga, estou falando da chamada flavescencia dourada, que propaga un insecto nas vides, afecta só a 14 concellos, pero hai que tomar medidas preventivas para que todo isto non se estenda. A flavescencia dourada non supón ningún risco para os consumidores, nin do viño, nin mesmo da uva, pero sí que se produce grandes perdas de produción e mesmo pode causar a morte das cepas infectadas. Xa digo que a día de hoxe hai 14 concellos galegos afectados, en Pontevedra e, sobre todo, en Ourense, e hoxe o que fixemos, agora que a incidencia é controlable, para evitar que se estenda máis parcelas, é aprobar un decreto que declara de utilidade pública a erradicación da flavescencia dourada nas viñas galegas. Que permite isto? Pois que a Xunta de Galicia poida actuar de forma subsidiaria para previr e tratar os viñedos afectados cando non fagan os propietarios. Este decreto establece a obriga de que os titulares de parcelas con viñedos se teñen plantas afectadas o notifiquen inmediatamente, ou mesmo se teñen síntomas sospeitosos,
establece a obriga de que eliminan e destruyan as cepas afectadas e que fumiguen o resto das plantas da parcela onde estean estas cepas. No caso de non cumprir, a Xunta actuará subsidiariamente pasando os gastos ao propietario e tamén os titulares que tomen medidas voluntariamente cando estean afectados terán axudas da Xunta de Galicia. Penúltimo acordo, máis que, bueno, si un acordo, demos o visto bo os datos definitivos do pecho de exercicio 2024 presentados pola Consellería de Facenda. Estes datos acreditan a boa saúde das contas públicas galegas, que foi, ademais, e eu agradecillo personalmente, tive a ocasión de recibir no meu despacho o gobernador do Banco de España, José Luis Escrivá, que dixo públicamente que tiña que recoñecer a boa saúde e a excelencia das contas públicas en Galicia e tamén o mérito de levar moitos anos aprobando en tempo e forma os orzamentos da Xunta de Galicia. Os datos que hoxe quedaron pechados definitivamente revelan que Galicia rematou o ano reducindo a súa débeda e cun incremento do PIB por riba do previsto nas estimacións iniciais do orzamento do ano 2024. Acreditan tamén que executamos o 100% do orzamento, que rebaixamos a débeda en 234 millóns de euros e que incrementamos o PIB nun 2,8%, que é 0,5, medio punto máis do previsto inicialmente. A débeda coa que rematamos, o resto dos datos están a súa disposición, por darlles un dato máis, creo que moi significativo, é que rematamos o ano cunha débeda por galego de 4.395 euros. Isto son 2.474 euros menos, casi 2.500, do que deben a media dos habitantes do conxunto das comunidades. Por lo tanto, non chega a 4.400, 2.500 euros casi por debaixo da media de débeda a nivel nacional, o cal reforza todo o que vimos dicindo sobre este asunto e sobre a necesidade ou non de ofertas que estamos recibindo a cambio de non falar do que sí que é moi necesario, que é o novo modelo de financiamento autonómico. E último acordo que pon no centro os mozos e mozas que son o futuro de Galicia, unha xeración chamada a construir, algúns de xeito inmediato o futuro da nosa comunidade e que a día de hoxe en Galicia constituyen o 15% da poboación. 400.000 persoas teñen entre 14 e 30 anos na nosa comunidade autónoma. Queremos que participen de forma activa no desenvolvemento social e económico de Galicia e para iso hoxe aprobamos o Plan Estratégico de Xuventude 2025-2027. 130 medidas, 700 millóns de euros dirixidos a mellorar a formación e empregabilidade dos mozos e mozas en Galicia, garantir o seu benestar físico e psíquico e contribuir á súa emancipación. Para darlle conta máis detallada destas medidas, doi a palabra ao conselleiro de Xuventude. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias, presidente, que como ben apuntou, como ben sinalou o presidente, hoxe estamos aquí no Consello da Xunta para presentar o Plan Estratégico de Xuventude de Galicia para o período 2025-2027. A Lei 6/2012 de Xuventude de Galicia constitúe ese marco normativo das políticas públicas de xuventude. O principal instrumento que recolle esta lei para cada aplicación e a súa transversalidade das políticas nesta materia e elaboración deste correspondente plan estratégico. Esta folla de ruta que hoxe presentamos reúne a totalidade das políticas do Goberno de xeito transversal e guiará os nosos pasos nos vindeiros anos co fin de mellorar a calidade de vida da xuventude galega. Este plan, como poden ver nestas diapositivas que nos acompañan a presentación, conta con 12 áreas estratégicas a través das que se deseñaron 133 medidas concretas que pretenden ou que van dirixidas a mellorar as competencias e as capacidades dos mozos e as mozas galegos, de incrementar o seu benestar e de impulsar a súa participación na nosa sociedade. Este firme compromiso co que buscamos dotar a mocidade galega de todas as ferramentas necesarias para afrontar
as principais problemáticas, como poden ser, evidentemente, o acceso á primeira vivenda, a súa empregabilidade, o benestar físico e emocional, a propia participación activa ou acceso a iniciativas educativas e de lecer. Este documento foi elaborado, como dixen ao principio, polo traballo de todas as consellerías da Xunta de Galicia e supón un investimento conxunto, como anunciaba o presidente, de máis de 700 millóns de euros, así como coa participación e elaboración da propia mocidade galega nun proceso participativo que constou de tres fases. A primeira delas consistiu na elaboración de un diagnóstico previo orientado a coñecer con maior exactitude posible cal é a situación real da nosa mocidade en Galicia, e para iso impulsamos dúas accións. A primeira, unha consulta pública que nos permitiu identificar cales son os asuntos que máis lle preocupan á mocidade, cales son, ou como ven eles, cales son as súas principais dificultades e tamén, por suposto, cales son as prioridades da xuventude en Galicia. A continuación, unha vez feita esta consulta pública, para afondar nas necesidades e os intereses da propia xuventude, levamos a cabo varias mesas de traballo con persoal técnico especializado, con organizacións xuvenís e con entidades do ámbito do tempo libre. Con toda esta información, permitiu-nos ter unha radiografía da situación da mocidade en diferentes áreas, no ámbito social, no ámbito económico, no ámbito demográfico e no ámbito tecnolóxico. Unha vez recabada esta información, pasamos a unha segunda fase na que realizamos un proceso interno de traballo no que recollemos información sobre aquelas iniciativas e normativas do conxunto de todas as consellerías que teñen incidencia no ámbito de xuventude. Para tal fin, cada departamento foi achegando medidas, actuacións, programas, servicios e todo tipo de información das que a mocidade é unha parte relevante da poboación beneficiaria ou directamente é a parte destinataria. E xa nunha terceira e última fase, unha vez que coñecíamos cal era a situación real, que tiñamos esa foto clara de cal é a situación da mocidade, elaboramos un informe diagnóstico e comezamos coa elaboración da estrutura do plan definindo as distintas áreas, obxectivos e medidas. Todo este traballo realizado permitiu e permite sentar as bases do que hoxe temos aquí, unha folla de ruta sólida, integral, transversal, que permite facilitar e mellorar a vida dos máis de 400.000 mozas e mozos que viven en Galicia. Un instrumento de traballo para os vindeiros 3 anos, cos seguintes obxectivos: mellorar a súa empregabilidade, a mocidade a través do fomento da mobilidade internacional e a adquisición de competencias, destrezas e capacidades complementarias á educación formal, procurar un benestar físico, psíquico, emocional e social da poboación moza a través da promoción de estilos de vida saudables e ámbitos sociais e medioambientais adecuados. En terceiro lugar, favorecer a súa emancipación a través de medidas como poden ser o Bono Emancípate, que este ano estreamos con un alto grado de participación e éxito. Ou impulsar a iniciativa xuvenil, o seu desenvolvemento e o seu talento, promover alternativas educativas e saudables para o tempo libre a través de programas como a campaña de verán que presentaremos nos próximos días, ou potenciar a participación activa da mocidade a través de accións de voluntariado como os que levamos a cabo nos distintos centros de saúde ou tamén aquelas que estamos poñendo en marcha para fomentar o uso da lingua galega. Desas 133 medidas, me gustaría destacar dese conxunto algunhas delas. Son accións, concretamente no ámbito da educación ou emprego, na creatividade ou na vivenda e na formación e da mobilidade, entre as que destacan, como decía, entre elas as dedicadas ao fomento da mobilidade, que nos vai a permitir establecer accións que faciliten a mobilidade de mozos e mozas entre países, porque consideramos que é clave para favorecer o seu desenvolvemento persoal e profesional. Por iso, na folla de ruta que hoxe aprobamos, recóllense varias medidas dirixidas a este fin. Bolsas para cursar estudios en países extracomunitarios, axudas complementarias ao programa Erasmus+, ou o fortalecemento de programas internacionais para coñecemento do mercado laboral europeo.
Neste senso, unha das principais novidades que plantexamos é a posta en marcha do novo programa Galicia Moza con Alma para facilitar estadías formativas en empresas da Unión Europea. Trátase dunha acción dirixida á mocidade en situación de exclusión social, con discapacidade ou en paro ou que residan no ámbito rural, coa que procuramos a promoción da igualdade de oportunidades e favorecer o seu desenvolvemento personal e profesional. Desta maneira, buscamos que a xuventude poida desenvolver as habilidades e competencias para o emprego, a vez que melloran e perfeccionan tamén o uso dos idiomas. Outro aspecto que me gustaría destacar é o compromiso do Goberno coas prazas en residencias xuvenís. Esta proposta se propón a ampliación de plazas nas residencias xuvenís co obxectivo de pasar a ofrecer 500 prazas máis en todo o territorio galego para dar servicio aos mozos de 16 a 30 anos de idade que por razóns de estudos ou traballo se ven obrigados a desplazarse fora do seu fogar ou residencia habitual. Medida que ven moito na liña para atallar o problema derivado do problema de vivenda, do estudantado nas cidades universitarias que non contan con residencias de estudantes. Ou, por exemplo, programas como os correspondentes xuvenís, entendemos que é fundamental, e así se detraen dos traballos previos realizados, que temos que poñer no foco tamén na xuventude aos problemas de saúde mental e saúde emocional, e o benestar é un dos retos máis importantes que ten a nosa sociedade, e por iso un dos obxectivos desta folla de ruta é estender o voluntariado de correspondentes xuvenís e máis centros de ensino para recoller e remitir a información e ter proximidade, cercanía tamén co seu alumnado. Ou, en materia de vivenda, por suposto, como claramente apuntan os informes e as enquisas á poboación, a vivenda, o acceso á primeira vivenda é unha das principais, por non decir a primeira preocupación dos nosos mozos e as nosas mozas e, polo tanto, este plan ten que ter accións e medidas concretas para atallar esta problemática. Como non somos alleos a esta realidade, se recollen medidas como as que xa temos en marcha en colaboración coa Consellería de Vivenda, que poden ser entre elas a promoción de alexamentos compartidos que xa presentamos en Santiago de Compostela e vimos de presentar a pasada semana tamén en Vigo, as axudas para a adquisición de inmobles ou o programa do bono Emancípate, no que avanzo que se teñen solicitadas e realizadas máis de 3.300 solicitudes dese bono que está aberto, recordo, ata finais deste mes de abril. En definitiva, unha serie de batería de medidas que poñemos en marcha cunha clara misión, que é garantir que cada mozo e cada moza galego e galega teñan as ferramentas e os recursos e as oportunidades necesarias para desenvolverse plenamente. Un plan que non só recoñece a importancia da xuventude, senón que tamén reflicte o compromiso firme e claro da Xunta de Galicia co seu benestar e coas súas oportunidades. Este plan conta con un programa de seguimento e de cumprimento de obxectivos, elaborándose os correspondentes informes de seguimento anuais nos anos 25, 26 e 27 e unha avaliación final dos resultados acadados que se realizará no ano 2028. Temos claro, por tanto, que isto non só é un documento, ten que ser unha folla de ruta de todo o Goberno galego, de xeito transversal, para construir unha Galicia mellor, na que os mozos e as mozas teñan máis oportunidades para o seu desenvolvemento persoal e profesional. Por suposto, unha Galicia na que todo o Goberno galego estamos unidos para acompañalos, a esos mozos e esas mozas, a afrontar os seus retos de futuro. Unha Galicia, en definitiva, na que podemos ofrecer e na que debemos ofrecer o mellor futuro para a nosa sociedade. Non sei se hai algunha pregunta, algunha cuestión. Moi ben, moitísimas gracias. Bo día.
Bos días, presidente. Bos días. Onte saíron á rúa milleiros de persoas, segundo a Policía Local de Santiago, 10.000, chegados de distintos puntos de Galicia. Algúns queixanse da falta de médicos, outros das listas da garda. Ante esta situación, non sei se cree que hai marxe de mellora e se contempla algún plan específico en sanidade para dar resposta a estes problemas. Gracias. Sí, bueno, que hai marxen de mellora, mo teñen escoitado decir moitísimas veces, por lo tanto, volvo a decir que sí, como non vai haber marxen de mellora en algo tan importante e tan dinámico como a sanidade, pero tamén quero decir que algunhas das cousas que se dixeron principalmente por representantes políticos. Eu non, como fago sempre nas manifestacións, non vou negar en absoluto a boa fe de persoas que poderan estar na manifestación, pero tamén teño que decir que o grado de politización impulsado polo BNG, sobre todo, estaba clarísimo. O partido non a todo, non a sanidade pública, e non a recoñecer ningunha mellora. Teremos ocasión, as dúas preguntas da sesión de control serán sobre a sanidade pública, ali de expoñer datos e, sobre todo, de contrarrestar cousas que se están dicindo non son verdade. O nivel de investimento, a calidade de moitísimas accións que se están levando a cabo en da sanidade pública, creo que é absolutamente recoñecible. Dende logo é moi insusto falar, como falaban algúns, dunha sanidade tercermundista, que iso teñen dito moitísimas veces. Os que queren politizalo todo e un día lles vale manifestarse contra unha cousa, o día seguinte contra outra, son os de sempre. Polo tanto, pouco que decir. A xente que realmente quere melloras na sanidade, que son moitísimos máis dos que se manifestaron, estou seguro, quero dicirles que a Xunta de Galicia está con eles e que seguimos facendo o posible para mellorar todos os días. Boa tarde, presidente. Boa tarde. Perdón. Dúas cuestións, unha seguindo un pouco o que preguntaba o compañeiro relativa á manifestación donte, a espera, bueno, do que dixo que na sesión de control puidera afondar máis desto. Desde a Xunta plantéanse algún tipo de variación na súa política de sanidade en consonancia cas demandas que se facían onte na manifestación. E a segunda pregunta é a respecto do Consello de Contas, que a semana pasada falaba de que desde o 2019, creo, aumentaran os concertos ca sanidade privada un 20%. Entón, a pregunta é como se xustifica este aumento dos fondos que se destinan á privada nestes anos. Gracias. Sí, mire, darei os datos, efectivamente, xa os dimos moitas veces, pero falaremos desto na sesión de control tamén. Ahora, calquer aumento nese sentido non vai superar en ningún caso os aumentos que se produciron na época do bipartito, que foi a última oportunidade que tiveron de gobernar os mesmos que agora están denunciando estas circunstancias. Por tanto, un pouco de coherencia e un pouco menos de hipocresía. O que queremos seguir facendo é mellorar nas liñas que temos marcadas. A xente quere que se reduzan as listas de espera, a Xunta de Galicia tamén. A xente quere que cada vez haxa máis especialidades con millores instalacións e con máis capacidade para resolver os seus problemas, sobre todo cando son problemas médicos serios. A Xunta de Galicia tamén. A xente quere que haxe unha medicina de atención primaria cada vez con máis profesionais. A Xunta de Galicia tamén. E fai todo o que pode, ata onde pode, e reclama ao Goberno Central que faga a súa parte que ata agora non o fixo. Por lo tanto, se me pregunta por reaccións concretas, esas son as nosas reaccións concretas. Seguir traballando todos os días para mellorar a sanidade pública, a que lle dedicamos a día de hoxe prácticamente a metade dos orzamentos da Xunta de Galicia. Bo día. Eu quería facer dúas preguntas. A primeira é sobre o crime machista que houbo onte en Ourense. Supoño que a Xunta seguirá traballando para intentar que cada vez sexa menos as vítimas en Galicia. A segunda pregunta é sobre os aranceis. Non sei se nos pode detallar un pouco cales son os pasos que vai seguir a Xunta para intentar que impacten o mínimo posible na economía galega. Gracias. Sí. Ben, a primeira pregunta, sí, efectivamente, temos que lamentar unha morte por violencia machista. A primeira que se produce en Galicia neste ano, que temos que facer primeiro é condenala sin paliativos, e segundo, seguir traballando para intentar algún día o gallá que non haxa ningunha víctima. É certo que neste caso parece que non había denuncias previas, ningún tipo de medida judicial, pero o que temos que facer é traballar na detección destes casos para evitar que se produzan e, dende logo, na actuación contundente
cando se producen. Un bo exemplo, falábamos a semana pasada, o apoio total, e eu recoñecía o acerto do goberno, ás veces do goberno central, cando os ten, hai que recoñecelos, e crear xulgados de violencia machista, aumentar, respostar esa petición de hai moito tempo da Xunta de Galicia e do Poder Judicial en Galicia para a creación deses xulgados específicos. Ainda faltan algunhas cidades, pero un avance importante. Creo que unha boa maneira, aparte de todas as medidas, saben que moitos consellos da Xunta de Galicia traemos medidas dirixidas a loitar contra esta lacra. Respecto aos arancéis, bueno, esta semana está convocada unha reunión do ministro Cuerpo cos responsables das consellerías que teñen que ver co que afecta aos arancéis das comunidades autónomas. Eu agradezo esta chamada do goberno, espero que sexa útil, espero que ali se nos transmita cal é a política, cal vai ser a política do goberno central, non só dentro do noso país, que tamén, sino especialmente en canto a manter unha postura conxunta con Europa. Creo que a día de hoxe o manter vías canles, por moi difícil que sexa neste momento, abertos de negociación con Estados Unidos, creo que unha medida intelixente, o que romper, rachar todas as pontes non creo que non é o que hai que facer agora. Hai que ir pensando xa na apertura de novos mercados, e creo que Galicia, España e Galicia ten na vixencia do Mercosur, que espero que sexa pronto unha moi boa oportunidade. Tenemos que aproveitar, probablemente non, seguro, en Europa e no resto das administracións para simplificar ao máximo todos os trámites burocráticos que poidan estar entorpecendo as vendas ao estranxeiro, e despois tamén eu agardo que o Goberno Central todos eses miles de millóns de euros que ten sin mobilizar, aparte do programa específico, aparte dos créditos que hai que devolver, que xa anunciou, a ver se cando esa reunión con o ministro Cuerpo se dá conta de que eses miles de millóns de euros sin mobilizar nun caixón de fondos europeos e que vai ter que acabar devolvendo, aquí terían unha boa oportunidade de ser utilizados dun moi bo xeito. Cando teñamos esa información do Goberno e esa coordinación, saberemos o que podemos falar cos nosos sectores con información máis concreta, con propostas de tratación máis concretas, aparte dos contactos que xa estamos mantendo a día de hoxe. Boa tarde. Sobre a situación en Sargadelos, onte a Conselleira de Economía insinuaba que podría chegar a haber un cambio de más na propiedade. Quería preguntar se hai algún movimento nese sentido que lle consta a Xunta, uno que está impulsando a Xunta, e tamén se vostede o vería desexable. Gracias. O que vexo desexable é que a actividade nunha factoría tan importante por moitísimas razóns, non só económicas, de postos de traballo, pola significación cultural e o simbolismo que supón para a nosa comunidade, é que retome a actividade canto antes. Estamos, lóxicamente, seguindo esta situación moi de cerca, facendo o que creo que nos corresponde, e eu creo que a mensaxe que hai que lanzar é que hai que retomar a actividade canto antes. Sí, precisamente sobre este mesmo asunto, e tendo en conta que a Xunta é, digamos, a autoridade laboral máis próxima, non sei se tiveron a oportunidade de volver a falar co empresario, pois non sei se nestas últimas horas ou nas últimas xornadas, e se a Xunta está disposta a dar algún paso concreto no caso de que se manteña esta situación na que, digamos, que os empregados están un pouco sendo tratados como reféns de algún xeito. Grazas. Sí, mire, estamos en permanente contacto non só co empresario, tamén con representantes dos traballadores, e volvo a insistir nesta mensaxe que creo que nos interesa, que nos interesa a todos, a inminente, inmediata, canto antes mellor, reapertura da fábrica. Ese é o objetivo que temos que conseguir. Se non se conseguira, xa o decía a semana pasada, estaríamos noutro escenario, pero eu creo que non desexable para ninguén. Sí, bos días. En todo caso, a vostede parece normal a actitude que mantén este empresario cos traballadores e, sobre todo, co tecido social e económico do propio Concello, porque, ao parecer, nin forzas políticas, nin traballo, nin a Xunta, como manifestou o conselleiro, estaban ao tanto desta actitude deste señor. Non sei se lle parece correcto a actitude que está mantendo,
algún califica isto de rabieta, non sei se esa rabieta pode chegar a afectar directamente a economía de moitas persoas. Tamén lle quería preguntar sobre a posibilidade que manifestou hoxe a líder do bloque de levar o tema de Altri á xustiza. Non sei se teme vostede que a xustiza poida, digamos, dar marcha atrás á aprobación desa día, non? E despois sobre a cuestión que tamén lle preguntaron os compañeiros relacionado cos aranceis, o Goberno xa o propio Venres anunciaba un plan de acción, un plan de choque de axudas aos sectores afectados. Aquí a súa conselleira tamén anunciaba que se verían afectados empresas por valor, a economía galega por valor de 800 millóns de euros. Non sei se a Xunta, independentemente das reunións que teña co Ministerio, ten previsto realizar un plan, sobre todo para axudar a sectores afectados. Graciñas. Si, mire, si estuviera conforme coa situación, non estaría dicindo o que acabo de decir, que ten que cesar canto antes e hai que pasar a anterior que a apertura. Por lo tanto, decía a semana pasada que, sigo considerando, esta semana e sempre, que o cumprimento da legislación laboral é ineludible. Eso o primeiro. Outra cousa é a flexibilidade para poder facer ese cumprimento dentro do marco que establezca a lei. Creo que isto tamén sería convinte para facilitar restablecer unha situación coa que eu estou de acordo e coa que creo que está todo o mundo, que canto antes Sargadelo siga sendo un orixe de boas noticias por todo o que supón para Galicia e non a que está xerando nos últimos días, que creo que nin estamos conformes nin nos gusta a ningún, a min polo menos. A segunda pregunta, mire, outra ameaza máis, o que quere que lle diga, despois de ser absolutamente irrespetuosa, ameazante, intentar tirar polo chan a credibilidade de moitos técnicos da Xunta de Galicia, máis de 40, falar da súa capacidade, da súa actuación, do que comprometen coa súa firma sen ningún tipo de respeto, pois ora este é un paso máis nunha estrategia de decir a todo que non, aínda que te leves o que sexa por diante, ás veces a credibilidade de persoas. Por lo tanto, que faga o que estime oportuno. A Xunta de Galicia sempre actuou con total suxección á legalidade, vai nos seguir facendo e, por suposto, defendendo onde faga falta. E respecto ao plan de choque, remíteme un pouco o que dixen antes, respecto dos aranceis. Imos escoitar, primeiro, isto todo o mundo entende que nun mundo tan grande, tan global, hai que actuar unido, que eu creo fundamental, e o Goberno de España ten todo o noso apoio para facer unha estrategia conxunta coa Unión Europea, que agora mesmo é directamente ameazada polos aranceis. Por lo tanto, vamos a escoitar o Goberno de España, vamos a escoitar que tipo de accións se van a emprender, si as noticias, ou mellor hai información que non chega ata aquí, pero que poidan ter en outras instancias e se nos pode comunicar, ter unha foto real, volver a insistir en que eses miles de millóns, que eu digo moitas veces, pero que é certo, había miles de millóns que hai anos se presentaron como a panacea cando chegaron os Next Generation e que a día de hoxe siguen sin mobilizar. E o Goberno Central está falando simplemente, aparte dun programa específico de créditos que habería que devolver. Por tanto, a ver cales son esas medidas e a partir de aí todo o mundo entenderá que nos toca actuar se procederá ás comunidades autónomas, pero lanzarse agora a facer propostas cando estamos convocados para recibir información de todo tipo, creo que non sería lógico. Presidente, falaba agora dos fondos europeos. Este fin de semana queixábase o CEO de Altri de que o Goberno non tramita non o reciben, sequera, varios ministros. Non sei se lle merece alguna valoración. Gracias. Pois sí, que é difícil de entender. Cando eu falei deste tema co presidente do Goberno, constame que ademais hubo ministros anteriores que falaban deste tema, incluso diseñaban, saco exactamente coa mesma información, é certo que sin día, pero coa mesma información que se ten agora, diseñaban estrategias para poder acceder a estes fondos europeos e, de repente, esta cerrazón que estou seguro que non lle farían a outras comunidades autónomas que todos temos na cabeza. Por tanto, si se confirma non ten ningún sentido nin falar, nin escoitar. Eu digo sempre, para unha vez que lle fan caso o secretario xeral do Partido Socialista en Galicia é para decir que non se destiñe diñeiro
cartos a proxectos que están en Galicia. É unha pena, non lle fan caso en nada e resulta que isto sí que lle van facer. É unha mostra moi boa da utilidade das consignas do Partido Socialista. Pode estar ben orgulloso. Sí, presidente, só unha aclaración, perdón, na resposta que me daba sobre Sargadelos, falaba que se non había unha reapertura inmediata, estaríamos noutro escenario. Sí. Bueno, imos ver, se non se producira que, volvo a decir, eu quero poñerme no escenario que si se vai producir. Se non se producir esa reapertura, en que circunstancias e baixo que condicionantes, cal sería a forma xurídica dese non abrir, lógicamente estamos nun impasse. Isto ten que ter un desenlace e eu agardo que ese desenlace sexa o mellor posible. Se non é así, veremos como se producirían esas circunstancias e como teríamos que actuarnos. Moi ben, moitas gracias.